Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Unha considerable parte dos artistas que colaboran na revista Nós, a xente do redor, non somos galegos de nacemento. Uns o somos por decisión propia, outros viven noutros lugares por mor da emigración, e outros son namorados desta terra, das súas xentes e da súa lingua. O caso do escritor que hoxe ocupa este espazo matinal é o do un artista que desde ultramar regálanos un relato que estou seguro nos fará meditar. Trátase de A revelación absurda, que desde Cuba en Manuel Castells Carrión envíanos para o número 16 da nosa revista. A revelación absurda. Esgotado polo traballo intenso do día, recostou a cabeza e deixou a vista detida nun punto do baleiro. Podía pasar por dormido, pero mantíñase alerta ante a presenza do perigo. Fixo un esforzo inútil para evitar o sono, ata que o viu todo claro, en cores, e esbozou un sorriso. Viu como ela viña apurada, crendo que xa non existían as maneiras de por freos a aquel idilio. Pero esta vez a nova era o golpe final da sospeita. Fuxide, Leonardo, sabe todo e xurou matarte. Non era en verdade fermosa, pero el inmortalizara por esa liña suxestiva nos seus beizos e o misticismo da súa mirada. Enroscouna pola cintura e achegouna ao seu peito. Ela absorbeu o seu alento florentino, mirouna convencido de que era a última vez que vería o seu rostro real. Entón bicouna con gran extravagancia e díxolle unha mentira. Quérote. Botou a correr polo corredor intentando salvar os anos que necesitaría para outras glorias. Pero a orde de arresto estaba dada en cada garda de posta. Levárono ante o nobre para que vertese ante este o sangue que nunca pintara en ningún dos seus cadros. Entón pediu a súa última vontade: enterrade conmigo as armas coas que pintei a vosa esposa. O marido, traizoado, colleu os pinceis do desafiante e arremeteu con eles, cravándollos no peito. A dor era intensa como unha revelación absurda. Brotou o sangue, lanzou un berro, emitiu un ruxido, abriu os ollos. O seu compañeiro de gruta, ao regresar da caza, intentaba conseguir o lume. Fora viu un enorme animal deitado sobre a terra. Entrou na cova e rabuñou sobre a pedra a imaxe e semellanza. Quiso dicirlle: pasei a noite en medio dun paraxe certamente estraño, pero non coñecía as palabras. Gracias, Emmanuel.